A ruta del Lestrobe Padrón, salimos de Padrón, pasamos por Dodro e agora tiramos por aquí arriba, costa arriba de momento é moi fácil. Eu non sei o que vai facer ahora, se vai buscar a alguén. Este é Santiaguiño do Monte. Aquí hai un parque. Aí está Padrón ao fondo e aquí está a ermita. Aquí a ermita. E o parque. Estamos no quilómetro 5 da ruta. Paréceme moi pouco. Pasamos a Santiaguiño. Isto é todo recto. Quédanse aí atrás. É que é unha ruta moi larga. Se imos a paso de mosquito non chegamos nin pasado mañán. A ver que hai aí unhas pedras. De momento vimos boas paisaxes, co río Sar, o Ulla todo ao fondo. Aquí hai outro parque. A ver, as vistas non son fenomenales, a ver. Bueno. Aí está ao fondo o val. Ponte, aí ponte esto Padrón. Alá está ao fondo a serra, que serra? Bueno. Hasta non sei se non se verá Pontevedra ou Monte da Fracha, alá. Aquí no medio da ponte. A autovía que as súas salidas hasta alá está o Sar. Ah, Ulla, vaya. Aquí pasamos a un camiño así máis enxebre despois de deixar alí as pontes, a autovía. Vamos por este trazado máis de erviñas, dá gusto. Ás veces sale o sol, ás veces núblase, pero xa fai calor. Bo día pa unha camiñata. Iniciamos aquí a costa abaixo con bastante... Ven detrás miña, eh? ¿Quién? A cadela? Ah, sí. Pensé que quedaba. No, es que esto con lo que pica para buscar el Ah, na, solta, xa, Sí. grazas. No, espera que Sí. Imos a chegar xa aí ao Ulla. Está moi bonita esta parte da ruta. Estamos polos arredores de Dodro. Cruzamos aquí un riachuelo. Imos a ir a dar o Ulla. Por aquí é todo llano, temos que ir por carretera asfaltada. Estamos pouco máis da metade da ruta por Dodro. Esta é a parte dos cañaverales. Comemos alí noutro lado, fixemos unha pequena aproximación ao río, pero era visto que continuaba por aquí. Moi... As espadanas. E os arbolitos en flor. Podemos vir recto por alí. Sí que podemos, eh? E non dar toda esta volta así de. Humedales. Que bonita. Esta parte moi bonita. Xa toda verde. Río Sar. Este sí que é o río Sar que desembocará adiante no Ulla. Pero non como aí atrás que vamos á unión dos dous ríos, no, era a unión do un riachuelo co Ulla. Este é o Sar. Entre Sar e Sarela está Compostela e aí patitos.